o cumprimento dos objetivos dos planes estratégicos. Centramos a pregunta nos datos sobre a converxencia coa Unión Europea, pero tamén poderíamos falar de todos os indicadores plantexados como objetivos na presentación do Plan Estratégico 2010-2014. A converxencia da renta per cápita de Galicia ca media europea, cuyo objetivo era achegarse 5 puntos a esa media de renta per cápita no plan estratégico anterior, e se viu que, lonxe de incrementar e converxer, o que se fixo nestes anos despois do 2010 de presentado este plan estratégico foi o camiño contrario, e nos estancamos, descendimos ata 80% da renta per cápita europea, e máis ou menos aí estamos estancados. Eso que durante esta época e durante este tempo Galicia perdeu máis de 70.000 habitantes, e isto reflexe evidentemente o desastre das dúas legislaturas do goberno Feijó, que ten que ver coa falta dunha boa planificación e dunha boa previsión, coa insistencia en facer publicidade e propaganda sin ningún sustento e rigor e sin ningún proxecto a medio e longo prazo riguroso, a pesar de que se queira vender esa imaxe e a imaxe de estabilidade. Un desastre na previsión, e depois tamén un desastre en levar a cabo as políticas que en teoría se propoñen. Na presentación do plan estratégico anterior, un dos corazóns da aposta daquel plan estratégico, por exemplo, eran as enerxías renovables. Iban a ser unha gran aposta, eran unha gran aposta do Partido Popular en Galicia, o sector das renovables. E xa vemos, en 2016, como está o sector das renovables e a evolución que tuvo. E eso non é por falta de previsión. Eso é por incapacidade ou por falta de vontade de desenvolver o sector das renovables en Galicia. E iso é por decisións políticas que van en contra do interés de Galicia. Decisións políticas concretas que non ven o caso aquí repasar, pero que teñen que ver coas decisións acerca do concurso eólico, que teñen que ver acerca das decisións coa política energética e coa sumisión ás políticas energéticas do señor Soria e do señor Rajoy. Que o señor Soria debeu de ter dimitido antes pola súa política en contra das renovables, que debeu de encontrar unha oposición por parte do Partido Popular de Galicia si defendera o país polas súas decisións e pola súa reforma enerxética, e que finalmente tuvo que dimitir polas súas mentiras reiteradas que o fixeron unha situación insostible. Ben, decimos isto porque estamos a piques de levar a pleno o Plan Estratégico 2015-2020, donde se marcan tamén un obxectivo de achega a converxencia con a Europea de 8 puntos, un objetivo ainda máis ambicioso que no anterior plan estratégico, e de 5 con España, ¿no? Nos creemos que o camiño contrario, a desconverxencia, veu dado polas políticas ineficientes e desastrosas do Partido Popular. E o reflexo do resto de indicadores que se fallaron. Ademais da converxencia con Europa, donde se partía dun 89% da renta per cápita a nivel europeo, a previsión era o 95% no 2014, e, como xa dixen, estamos a 20 puntos da converxencia da renta media europea. Dos indicadores do plan estratégico anterior, a poboación empregada entre 20 e 64 anos, partíase dun 63%, a previsión era ir máis de 65% e baixouse por debaixo do 55%. No investimento en I+D, que é simplemente a decisión de investir en I+D, eso, non sei que previsións puideron fallar no 2010, cando xa era coñecida que había unha crise económica, porque sempre que decimos eso, vostedes poñen como excusa a crise xa estaba, había que fazer as previsións tendo en conta a crise. Ben, pois o I+D aspirábase aumentado medio punto, de 1 a 1,5, e baixamos o 0,88. Polo tanto, tamén preguntamos se as previsións de incremento de I+D pois se van a cumplir do mesmo xeito que se cumpliron no plan estratégico anterior, e que non decir da produción de enerxías renovables, non? Por tanto, ten que ver
tamén esta baixada da converxencia ca renta europea, ca destrución de emprego no sector industrial, un de cada 4 empregos destruídos, ca destrución do emprego no sector agrogandeiro e forestal, un de cada 3, o ritmo máis alto de destrución de emprego agrario de todo o Estado español, e ten que ver tamén coa destrución de emprego tamén no campo da construcción, que non se veu compensado por políticas para a rehabilitación e regeneración das cidades. Por tanto, a nosa pregunta ten que ver con a falta de cumprimento, pero nos interesa tamén saber que é o que vostedes pretenden cambiar con este novo plan estratégico, recoñecendo os erros evidentes do anterior, e cales son eses cambios que poden convencer a xente de que estas previsións que vostedes presentan neste novo plan pois non van a fallar estrepitosamente como fallaron as do plan estratégico de Feijó 2010-2014. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Resposta, señor Corgos, ten a palabra. Moitas gracias, señoría. Ben, para responder esta pregunta, aínda que non tiña asesinado, venme a mente unha cosa que decía un conselleiro de Facenda co que traballei antes da crise, que decía que todo o mundo acerta as quinielas aos lums, non? Evidente que houve fallas nos sistemas de predición, pero bueno, non exclusivos da Xunta de Galicia, senón, e eu penso de que todos os institutos de prospectiva e de coxuntura mundiais, non? Públicos e privados. É unha situación que tentamos corresir no novo plan estratégico, é un plan moito máis completo que recolle máis de 80 indicadores de resultado que se seguirán anualmente. Próximamente, espero que neste mes aprobaremos unha orde que disciplina o seguimento dos indicadores do plan, non só os do marco macroeconómico, que atinxen máis concretamente esta pregunta, senón todos os indicadores de resultados vencellados aos diferentes objetivos estratégicos que recolle o plan sobre os que estamos a debater nestes días precisamente nesta casa. O objetivo do plan estratégico 10-14 da Xunta de Galicia de acadar o 95% da renda media da Unión Europea era coherente coa información estatística nacional europea disponible na elaboración do mesmo a finais do ano 2009, principios do 2010. Compre lembrar estes efectos que naquel íntegra a Comisión Europea clasifica Galicia como región máis desenvolvida, sen contar cun PIB per cápita, por contar cun PIB per cápita medida en paridade de poder adquisitivo en torno ao 92% da media da Unión Europea a 28. Por tanto, o exercicio de elaboración dun marco macroeconómico en base ao método retrospectivo estimando o futuro en función dos datos máis recentes pasados deu un resultado que semellaba factible prognosticar unha chega da renda media galega ao 95% medio europeo. E máis, a información estatística non confirma incipiente recesión ata principios de 2010 e nun principio subestimouse o grado de virulencia da crise. O dato do PIB per cápita en paridade de poder adquisitivo de 2009 con respecto á Unión Europea a 28, publicado a finais de 2010, supera nun punto o dato de 2008, indicando que o impacto inicial da crise económica foi maior no conxunto de Europa que en Galicia. Seguíamos converxendo a pesar da forte caída do PIB. Posteriormente, evidenciase que o alcance da crise foi moito máis profundo e duradeiro do que de forma errónea previran todos os institutos de coxuntura. Outro factor que incide no resultado final son as revisións que se realizaron nos últimos anos da base 2008, que sistemáticamente revisaban a baixa os datos anteriores publicados. Por exemplo, o dato do PIB de 2009, estimado a finais de 2010, foi revisado a baixa no 11, no 12, no 13 e no 14. Non dispoñemos desa información porque se ia reformulando cada vez que se revisaba a baixa. Ademais, a estimación reflicte os datos de contabilidade en base 2008. E como sabemos, o dato que vostede utiliza na súa pregunta, a finais de maio de 2014 prodúcese un cambio de base cara a base 2010, que en España non publicou resultados ata setembro de 2014. Sordesa de partida unha diferencia de 4 puntos en converxencia respecto aos estimados no PEC 10-14 por este troco de base. Por tanto, estáse a realizar unha comparación de resultados previstos que empregaban unha información segundo as contas en base 2008, en 2009 e 2010 non existía todavía nova base, con datos dunha nova base, o que técnicamente é moi discutible.
Esta nova base inclui cambios metodolóxicos de certa intensidade que supuseron mudas das situacións relativas da renda que non foron homoxéneas por países ni por rexións. Estes cambios incluen, ademais, no caso do PIB per cápita, uns novos datos de poboación derivados do censo poboacional de 2011, que afastaron ao PIB per cápita da comunidade autónoma da media nacional. As comunidades de Cataluña, Navarra, País Vasco e Madrid, as que fai referencia á pregunta, seguen a ter unha renda superior á media europea, a pesar de sufrir caídas como as da nosa comunidade autónoma. Porque no comezo da crise económica, nos anos 8 e 9, estaban por enriba da media entre 20 e 30 puntos porcentuais no índice que emprega na súa pregunta. A caída do índice nestas comunidades con respecto ao seu máximo foi de 13 puntos en Cataluña, 14 en Navarra, 12 no País Vasco e 11 en Madrid, todas elas superiores aos 9 puntos que cae a nosa comunidade autónoma. Independentemente de mudas de criterio estatístico, o que aconteceu é ben coñecido, en ningún caso atribuíble ao plan estratégico, máis ben o contrario. O plan serviu de guía para as actuacións da Xunta nun intre no que se perderan as referencias das variables económicas e recursos financieros públicos respecto ás magnitudes que se consideraban normais ata o momento. Lembremos que se presenta a maio de 2010, en plena tormenta financeira e con todos os indicadores económicos en desequilibrio. Agora sabemos tamén que o plan serviu para que Galicia deteriorara menos o seu proceso de converxencia coa Unión Europea, o que nos permite contar con mellor punto de partida para o inicio desta etapa de crecemento. A crise financiera de 2008 non tivo a súa orixe na nosa comunidade autónoma, nin en Europa, pero puso de manifesto importantes desequilibrios estructurais en ambas economías, que co tempo sufriron as consecuencias máis dolorosas da mesma en forma de crecemento anémico e destrución de emprego. Como é sabido en Galicia, o peche dos mercados financeiros causaron o fin dunha burbulla da construción que pasa de pesar o 11% do PIB galego no 2008 ao 6% no 2014 e de ocupar ao 12,7% do persoal ocupado total ao 6,2, 92.600 ocupados menos. Este efeito mudou a faciana da estrutura económica da nosa comunidade autónoma e de España, e fixo precisa máis que nunca unha estrategia que pilotara un cambio de sistema productivo. Muda que, como é obvio, debe perfeccionarse nos vindeiros anos, porque non pode solucionarse a curto prazo. A dotación de factores limitada en Galicia polo devalo demográfico e a productividade dos mesmos marcan as posibilidades de crecemento dun PIB potencial que sufriu un forte axuste a baixa nos anos da crise. A evolución do PIB depende dunha constelación de variables, sobre algunhas pode influir a administración autonómica, especialmente removendo os obstáculos á mellora da competitividade dun país, a calidade de regulación das institucións, a suficiente oxigenación competitiva en todos os mercados, o investimento privado e público en I+D, o fomento empresarial e o emprendemento, e non menos importante, a educación. A estos efectos, sinalar que, cando medimos o impacto do gasto en I+D, por exemplo, na ratio gasto en I+D respecto ao PIB, estamos a sumar o esforzo público e o privado tamén. Precisamente, se analizamos a evolución dos dous componentes, o que caeu con máis intensidade foi precisamente o esforzo do gasto privado nestes anos. A mellora das condicións de vida da poboación, do ascenso do PIB por habitante de cara ao territorio, depende en grande medida do comportamento da productividade da súa economía e a reducción dos que traballan, do número de horas que o fan ou do salario dos mesmos non é precisamente a forma máis san de acadar o crecemento de esta, nin a máis hostible. O máis convinte é que as melloras veñan determinadas pola productividade total dos factores. Este componente da productividade que representa a contribución ao crecemento do PIB adicional ás aportacións ás horas de traballo ou da dotación de capital físico. Captura o progreso tecnolóxico e a eficiencia na producción. Na eurozona, o descenso desta magnitude a partir do inicio da crise ten sido máis acusado, quedando España nas posicións máis rezagadas, como acreditan os recentes estudios do FMI e da OCDE sobre a materia. Aqueles países que resistaron unha maior converxencia real en avances da súa renda por habitante o fixeron a través de aumentos sostidos da productividade total dos factores, abrando a presunción de que o crecemento económico nas próximas décadas dependerá cada vez máis de melloras neste componente. Para elo, a apertura ao exterior, a acumulación de capital baseado no coñecemento, as estreitamente relacionadas investimento en I+D e capacidade empresarial son esenciais. A asociación positiva da calidade da xestión coa idade e dimensión das empresas é outra conclusión relevante dos estudios de máis valía sobre o tema. É precisamente no fomento dos anteriores factores onde fai fincapé a parte de crecemento económico do Plan Estratégico 15-20.
considerando un objetivo transversal todos os factores determinantes desa productividade como pulo a cultura da innovación. O novo plan parte como anterior do escenario base elaborado polo IGE. Este escenario base ou tendencial xa emprega a base 2010 para o cálculo dos seus datos. Sobre este calculanse os impactos medios das diferentes medidas contidas no mesmo, cuyo resultado da lugar a senda macro de evolución do PIB que varía dende o 2,1% do 2015 ao 2,7% previsto para 2020. É unha ratio de evolución da renda per cápita galega fronte a española do 88% no 2015 ata o 93% no 20. Concluindo, a grave crise financeira e as mudas de base estatística fixeron que o marco macroeconómico co que se elaborou o pasado plan estratégico pronto quedara desfasado, como se ten dito aquí. O deterioro da converxencia coa Unión Europea en termos de renda per cápita de Galicia foi menor que o das rexións máis desenvolvidas de España, o que permitiu seguir achegándonos ás rexións máis prósperas nestos termos aínda no período de crise. O valor engadido de contar cun plan estratégico durante a crise foi contar cunha guía hacia o cambio de modelo económico que precisaba a nosa comunidade autónoma, que se consolidará co novo plan estratégico de Galicia. Este valor non lle fixo perder a súa vixencia, malia o desenfoque macro. O plan estratégico axudou a soportar mellor a crise en termos de converxencia con a Unión Europea que a maioría das rexións españolas, como se ten dito. O novo plan establece un cadro macro realista máis ambicioso, que, sen dúbida, voltaría a desactualizarse de acontecer a outro xoque económico como sufrido no 2009 e no 2011. O marco implica un crecemento do PIB dende 2,1% no 2015 ata 2,7% no 20, o que implica un crecemento medio do PIB do 2,5% durante o período, e un aumento da ratio de renda per cápita dende 88% ata 93%. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor director xeral. Turno de réplica, señor Sánchez, ten a palabra. Ben, entón, según vostedes que tanto repetiron que Zapatero negaba a crise, vostedes, se non a negaron, non se enteraban, non? Porque a presentación deste plan estratégico foi en xuño de 2010. Non sei se foi feita, como lle dixo vostede, o señor Corquera, por científicos financeiros, científicos sociais, económicos, non sei. Pero era xuño de 2010, cando vostedes xa estaban cansados de decirle ao señor Zapatero que negaba a crise, e do que se trate de falar de previsións, evidente, e vostedes fallaron estrepitosamente. E despois vostede, no que xuxace da súa intervención é que isto aconteceu por unha serie de fenómenos meteorolóxicos nos que nada tuvo que ver a acción concreta do goberno galego. E sí que hai cousas nas que tuvo que ver o goberno galego. Non sei se me pode decir vostede todo o que aconteceu cas enerxías renovables tuvo que ver coa crise financeira e de modelo acontecida no mundo e en Europa. Non sei se tuvo algo que ver a política do goberno galego. Non sei se tuvo algo que ver a crise financeira a nivel mundial con que Galicia destruíse emprego agrario a un nivel que non ten parangón en todo o Estado. 30.000 empregos no sector agrogandeiro e forestal. 30.000, un de cada tres. Un de cada tres. Ou que 52.900 traballadores do sector industrial tamén perderan o seu traballo. Claro, houve un erro de previsión evidente, un erro de previsión, un fiasco evidente das súas previsións en xuño de 2010, e aínda por riba, durante todo este período vostedes non revisaron ese plan estratégico. Non lle fixeron ninguna revisión durante este período. Non hai ninguna corrección no medio do camiño do plan estratégico. Por tanto, ese tamén é outro erro. E vostede fala tamén dos mercados financeiros, evidentemente. Que fixo a Xunta de Galicia coa súa política acerca dos mercados financeiros? Un gran éxito, como acabamos de ver, con a banca, onde foi vendido a precio de saldo e onde vai vir unha persoa a facer caixa rapidamente, a descapitalizar o que foi en algún tempo dúas caixas de aforros cunha promesa dunha caixa de aforros galega e nin caixa de aforros nin galega, un banco venezolano, que é o que conseguiu o señor Feijóo coa súa gran promesa de mercado financiero. E evidentemente a influencia da crise a nivel europeo e mundial tamén influiu, pero tamén influen este tipo de decisións como a fusión, o xeito en que se fai a fusión das caixas, o xeito en que se toman decisións acerca do sector eólico, o xeito en que non se toman decisións no sector lácteo, no sector agrogandeiro, etc. Por lo tanto, a credibilidade das súas
propostas de cara ao Plan Estratégico 2015-2020 vese moi debilitada cando analizamos o cumprimento do Plan Estratégico anterior, que ten eivas dendo o punto de vista da previsión, feito con carencia absoluta de rigor, e despois tamén unha falta de credibilidade, porque non foron capaces de acometer ninguna política a nivel sectorial para ese cambio de modelo do que vostede fala. Que políticas fixeron vostede para ese cambio de modelo? Vostede falaba do pinchazo da burbulla inmobiliaria. Que cambios fixeron vostedes na última lei do solo para un cambio de modelo productivo? Vostedes están insistindo no mismo. Que cambio de modelo productivo van facer vostedes si se están cargando as enerxías renovables? Que cambio de modelo productivo si aquí o único traballo que se crea no sector servicios e se destruen nos sectores onde hai emprego cualificado e de alto valor? ¿Cales son as súas políticas que van a facer cambiar ese modelo productivo? Nos non as vemos. E non pode maquillar con cifras o que é inmaquillable. Galicia, a pesar de todo, comportouse moito peor que o resto do Estado español, que tamén sufriu as políticas do Partido Popular a partir do ano 2011, pero comportouse peor. Mire, Galicia destruiu o dobre de emprego que o resto do Estado español. España, neste período, desde 2009, perdeu o 6,5% da ocupación e Galicia duplicou 140.000 empregos destruídos. Só hai que ver a poboación ocupada no ano 2009 e a poboación ocupada actualmente. E ainda por riba, os datos demográficos, tampouco é algo que ocorra porque sí, señor director xeral. Tamén responden á situación económica de oportunidades da xente. A xente, tanto saldo migratorio como vexetativo, tamén depende das condicións e das oportunidades de vida que hai, que tampouco vostedes melloraron en absoluto, ainda conocíamos fai pouco, 16.000 habitantes menos no ano 2015. Por lo tanto, remate, señor Sánchez. Fallos na previsión e fallo na execución das políticas e falla de credibilidade para que vostedes, o próximo pleno, presenten a bombo e platillo un plan estratégico que, evidentemente, vai carecer de total credibilidade cando falen de datos para a mellora deste país. Moitas gracias. E disculpe pola tardanza, pero creo que el tamén se pasou bastante. Gracias, señor Sánchez.